10 persoas, 10 lugares, 10 historias, 2 camiños. O da vida e o da prata, dende a Canda a Santiago de Compostela. Un camiñante que encontrouse un pouco mal, entonces tumbouse debaixo dun carballo e ele pediulle á Virgen que o curase, e curouno. Puxose ben, entonces así que se puxo ben, continuou o camiño. E despois dali uns días, pois, apareceuselle en soños, entonces díxolle que era a Virgen, e que lle tiñan que facer unha ermita no campo onde estuvera il, onde estaba il malo, e así a fixeron. Peregrinos antes viñan moitos, agora non veñen tantos, pero antes sí, antes viñan, incluso viñan algúns descalzos e todo. E despois daban a procesión toda alrededor da ermita e iba xente de rodillas, facendo peregrinación. O camiño das mulleres sempre foi máis difícil e máis duro, porque sempre mandou máis o home. A muller non mandaba, a muller sempre tiña que obedecer, era como se fose unha criada. Pero como non había medios, pois non se vían, ao mellor pasábano tan mal ou peor que agora. Ningunha muller se atrevía a denunciar ao home. E as mulleres sempre eran as que pagaban os platos rotos en todo. Ao mellor unha muller estaba cargada de palizas, estaba sabe Dios como, e naide o sabía. Naide o sabía porque tiña que calarse, porque era unha vergonza. Máis difícil o das mulleres. Máis difícil o das mulleres, porque dicen que agora hai moito machismo, pero antes había moito máis. Para contar levaría moito tempo. Había que ganar a vida como se podía. O meu pai dormía moi poucas veces na cama porque tiña que buscar a vida por onde había. Fama non pasamos, pero capricho ningún. E despois unha vida como a de cualquera muller. Había que traballar no campo, había que traballar nas feras cousas da casa, e había que traballar todo, lavar a mão. E mentres estaban ao mellor dormindo a sesta, polo mediodía, pois iba a lavar, para despois á tarde ir traballar ao campo. Os meus fillos son o orgullo máis grande da miña vida. Foi o mellor que me puido pasar na vida. E os meus netos, que teño 3 netos, preciosos. Unha muller normal e corriente. Que difícil é de entender que as que máis dan e traballan polo noso son as que máis pedras lles poñemos no camiño. Grazas pola túa sinceridade e valentía. Se mulleres como a ti, a Galicia de hoxe non tería os camiños que ten. Marcho cunha aperta dentro de min que era para ti, pero ei volver en canto se poida abrazar. Quéroche ben.